Ola, cascarelleiros, este é o terceiro vídeo sobre o verbo e entramos xa na parte interesante, por complicada, non tanto na parte teórica, que non é demasiado complexa, mas sí pola parte práctica. En todo caso, como o vídeo pretende ser só un repaso e un achegamento para a xente que queredes saber algo sobre isto, pero non estades nun bacharelato, nin tedes que enfrontarvos a un examen, tampouco me vou meter en fonduras. O importante neste caso é que comprendades ben a parte teórica e ir probando cos diversos verbos, practicar e sobre a práctica resolver dúbidas. Como nos vídeos anteriores, comezamos por uns conceptos previos. Neste caso, temos que revisar o concepto de tema, que se lembrades do primeiro vídeo, o tema está composto pola raíz e máis pola vocal temática. En todos os verbos hai dous temas, herdanza dos verbos latinos, dos que, como ben sabedes, procede o galego. En primeiro lugar, temos o tema de presente, que afecta a estes tempos que tedes aquí, en indicativo ao presente, ao imperfecto de indicativo ou co pretérito, ao futuro e ao futuro hipotético ou pospretérito, no subxuntivo tamén ao presente e no imperativo tamén ao presente, que non adoitamos chamarlle presente, mas sí que nos referimos a él simplemente como imperativo. No que respecta ao tema de perfecto, temos 4 tempos, 2 de indicativo, o perfecto, tamén chamado pretérito e o pluscuamperfecto ou antepretérito, e no subxuntivo o imperfecto máis o futuro. Habitualmente é o tema de perfecto o que máis nos chama a atención, porque é o que máis se distingue do tema ou da raíz que sacamos do infinitivo, mais unha vez que no tema de perfecto temos unha raíz diferente, xa non hai máis irregularidades. Pola contra, no caso do presente, a cousa pode complicarse un chisco. Imos ao lío. Collemos como exemplo o verbo haber. Se recordades do primeiro vídeo, para saber a raíz quitamos a terminación de infinitivo e entón temos a raíz hab. Esa sería a raíz para os tempos que pertencen ao tema de presente. Aquí collimos como exemplo haberei, que é o futuro indicativo. E aí vedes que a raíz efectivamente é a. Logo deberíamos de ter, ao ser un verbo irregular, unha raíz diferente para o tema de perfecto. E comprobámolo, por exemplo, co pretérito e collemos houben e xa vemos que a raíz non é a mesma. Esta sería a irregularidade básica que poderíamos atopar nun verbo deste tipo. Mais sucede outra cousa, e é onde o tema se complica. E é que se facemos a comprobación nos tempos do tema de presente, ímonos dar de conta de que non todos teñen a mesma raíz de presente. Polo tanto, temos, se ese cambio na raíz se dá na P2, P3 ou P6 do presente de indicativo, ou ás veces na P1 do presente indicativo, como é o caso de haber, porque se comprobades o presente indicativo do verbo haber, hai unha raíz diferente para P1. Hai outra raíz distinta para P2, P3 e P6 que é diferente da de presente que vimos que era hab. Nese caso falamos dun subtema, de acordo? Que afecta a esas persoas e eses tempos. Mais aínda podemos ter outra irregularidade no tema modificado, que afecta o presente de subxuntivo. Collemos o presente de subxuntivo do verbo haber e dámonos de conta de que ten unha raíz que non é nin a de presente, nin a de P2, P3 e P6 do presente indicativo, nin a de P1 do presente indicativo. Ben, pois nese caso temos o que chamamos tema modificado, que ás veces tamén pode afectar a P1 do presente indicativo se é rizotónico e se non está dentro do subtema, obviamente. Comprendo que desta vez non vos lo puxen nada fácil. Teño a sensación de que me custou un chisco explicarme ben. De feito, a última parte tivena que gravar un carro de veces. Mais a intención do vídeo era que servira como repaso, como reforzo. Eu anímovos a practicar, é o único xeito de avanzar nos temas. E unha vez máis darvos as grazas por estar aí. Veña, ánimo!